A Praza da Ferraría volveu a tinguirse un ano máis da cor violeta, a cor que representa a loita das mulleres. Este 8M estivo marcado sen dúbida pola crise da Covid, pero a pandemia non conseguiu silenciar as reivindicacións feministas. Galiza inteira treme porque o espazo público é noso, está cheo de mulleres bravas e compativas, como todas vós. Hoxe facemos folga, porque algo que evidenciou na pandemia é que as mulleres seguimos condenadas polo sistema e sufrimos as máximas consecuencias desta crise. O feminismo percorreu hoxe cada recuncho de Pontevedra, xa que houbo dúas manifestacións. Por unha banda que partiu dende o Hospital Provincial e, por outro lado, a que saíu dende o Peirao das Corvaceiras. As dúas marchas uníronse nesta Praza da Ferraría para exixir alto e forte unha igualdade real. O mercado laboral galego segue a ofrecer un trato privilexiado aos homes, que os empregos máis precarios e con salarios máis baixos correspóndenlle ás mulleres, que o acceso de mulleres aos postos de alta responsabilidade segue a ser minoritario e a meirande parte dos contratos a tempo parcial suscríbense con mulleres, que a pesar de toda a legislación existente, a discriminación salarial que padecemos as mulleres é unha realidade xeralizada en todas as ramas de actividade. Nesta concentración non faltaron as críticas á decisión de prohibir a manifestación do 8M en Madrid. Non imos permitir que nos fagan retroceder nos nosos dereitos, cando aínda nos quedan moitos por conquistar. Porque estamos fartas de conmemoracións hipócritas de quen di apoiar o 8 de marzo, pero non convoca folga. Estamos fartas de quen di compartir as reivindicacións do feminismo, mas logo nos responsabiliza da expansión da pandemia, boicoteando as nosas manifestacións, pero permitindo as da dereita máis reaccionaria. A canción Tempestades de Sal da artista SES foi elixida para pechar esta concentración en Pontevedra, un acto que volveu a deixar claro que o feminismo é máis necesario ca nunca.